unhas caixas, cartulina e papel brillante, fixo esta nave espacial tan bonita. Rosetta. Y esta es la Philae. Este es el cometa 67P Churyumov-Gerasimenko. Novembro de 2014 foi un día moi especial. O robot Philae desprendeuse da súa nave nutriza chamada Rosetta e aterriza no cometa 67P Churyumov-Gerasimenko. Ás 16:35 horas a 511 millóns de kilómetros da Terra, é situado entre Marte e Xúpiter. Rosetta foi lanzada fai 10 anos e estivo dando voltas polo sistema solar, pausou dentro da Terra, Marte e incluso por diante de 2 asteroides. É moi difícil colocar un robot nun cometa porque ten moitas dificultades. Unha pode ser un error de velocidade e outra dificultade pode ser a trayectoria. Pero aínda así Philae pudo aterrizar. Fallaron os arpóns para suxeitarse ao chan do cometa e rebotou 2 veces, suavemente. No cometa hai pouca gravidade e fai que o robot de 111 kilos de peso pese no cometa só 10 gramos. Philae conseguiu enviar datos e fotos. Philae contribuirá a desvelar o origen do sistema solar.